totalmente agradecido porque además son de este bairro e nunca estiver aquí. Bueno, veño aquí porque hai cousa de dúas semanas Rubén pediume que escribísemos, pediunos a Asamblea de Estudantes da UDC que escribésemos un artigo sobre os recortes na educación para publicar na revista. Pois nos fixemos así, o que pasa é que pretendimos o seguinte. Nos comprendemos que falar de recortes é, dentro da doutrina liberal, falar de algo moito máis que rebaixas no financiamento público dos servizos públicos. É dicir, o que quero dicir con isto é que non é o mesmo recortar porque non se ten diñeiro ou porque non se pode conseguir ese diñeiro ou ese financiamento, ou recortar porque en realidade estes recortes forman parte dun plan preconcebido para modificar as bases económicas dos servizos públicos. Un análise dos recortes para facer un análise dos recortes para comprender a súa razón de ser exixe, polo tanto, unha reflexión que vai alén da mera análise formal dos instrumentos legislativos no que se soportan. É dicir, coller a lei e intentar sacar de aí o que se poda non nos vai valer de moito, porque a lei non di todo o que se pretende, ou se o di, polo menos é complicado entender o discurso político que leva detrás, como un discurso político que sí que leva unha ideoloxía, ¿no? A lei non nacen das árbores. Entón, creemos que é preciso englobar os recortes no público en procesos de liberalización dos servizos públicos. A opinión chamada neoliberal pretende minimizar o papel prestacional do Estado. É dicir, o papel prestacional do Estado... Se queres falo con isto, porque... O papel prestacional do Estado é un piar do Estado chamado social. É dicir, o Estado comprométese por causas de justicia social ou as que sexa a prestar certos servizos que considera que deberían ser prestados a todo o conxunto da poboación independentemente das súas capacidades económicas ou de outro tipo. Que pretende coa liberalización? Se pretende que estes servizos sexan liberalizados. O argumento que se utiliza para isto, é dicir, a sanidade, a educación, o que podes imaginar, o argumento que se utiliza é que se estes servizos están liberalizados, todas nós teremos unha maior liberdade a hora de escoller entre eles, podemos escoller a que mellor nos guste ou a que máis se cadre. E isto repercutirá nunha subida da cualidade dos servizos públicos e ademais nunha baixa dos prezos. Quixéramos tamén facer unha análise semántica do termo liberalización, que ven deriva da teoría do libre mercado. O libre mercado sería que o mercado actuase, como sabedes, non estou dicendo nada novo para vos, sen o control do Estado, que se chama man invisible do mercado a que o controle. Pero ese concepto de liberdade se extrapola tamén a liberdade individual. Se entende que un mercado libre leva a persoas libres. Pero, por exemplo, isto sabemos que non é así. Para entendelo, quería utilizar un paradoxo que foi real, foi certo, que aconteceu unha historia que recollo nun libro que se chama Xustiza, de Michael Sandel. El fala de que na guerra de secesión os estados do norte de Estados Unidos precisaron nun momento, cando se viu que a guerra iba para moito máis tempo dun principio, precisaron de reclutar. Evidentemente, a xente que non estaba no servizo militar non quería ir á guerra, entón o que se decidiu é que todos tiñan que ir á guerra, pero a xente que puidese pagar certa cantidad de diñeiro non iba. Con ese diñeiro que se facía era financiar a guerra. Entón, aquí o que temos é que, ao fin e ao cabo, a xente que non tiña diñeiro iba á guerra e a xente que tiña diñeiro se salvaba a vida. Entón, vemos como en realidade a cuestión isto de mercado libre, persoas libres, non é unha relación automática e totalmente clara. Todo o contrario. Vemos de feito que a disidencia desa liberdade, canto máis liberdade entre comiñas hai, é dicir, canto máis liberal a economía e a organización do Estado,
maior é a represión. De feito, o país coa máis grande poboación carcelaria do mundo é Estados Unidos. Por que se quere privatizar os servizos públicos? En realidade, resultan moi rentáveis. Non porque a súa demanda sexa moito máis alta que outros produtos de primeira necesidade, senón porque a súa demanda é básica. É dicir, a sanidade enténdese como unha demanda básica, a educación enténdese como unha demanda básica, e, polo tanto, a xente está disposta a sacrificar moitas outras opcións con tal de poder acceder a elas. Entón, o prezo delas non vai ser baixo en ningún caso. O tema que nos importa. Dicimos que a universidade está en crise no sentido de que a institución, tal e como a coñecemos, está a reconfigurar. É dicir, estamos a vivir un cambio, unha mutación nos valores universitarios. Na LOU de 2001, na Lei Orgánica da Universidade, tan famosa, o que se introduciu textualmente na lei foron criterios de flexibilización e mercantilización. Esa flexibilización se convertiu en precarización, é dicir, a universidade, como dicía o compañeiro antes, fabrica precarios, xa dende hai moito tempo, non só porque os que van quedar na universidade van a ter cada vez contratos máis febles, menos seguros, moito peor pagados, senón porque a xente que se forma na universidade, unha vez que sae, por exemplo, sobre todo no Estado español, non ten moito que facer con ese título. Ese título non é un trampolín de ascenso social como se podía entender hai 30 anos. Non é o único mito que diviu absurdo, porque en realidad xa non se complementa, o sea, non se verifica unha vez rematada unha educación universitaria. O paro universitario, o sea, o paro das persoas con titulación universitaria no Estado español é o máis alto de toda Europa, con moitísima diferencia. Moita xente, como dicíamos no artigo, con titulacións X está traballando ou adicándose a algo que precisa dunha titulación ou dun coñecemento moito menor. Entendemos que a precarización se encadra en base a tres eixos. O eixo económico, é dicir, unha pobreza económica, o eixo temporal, é dicir, o tempo se vai adicar o traballo, ainda que non sexa todas horas de traballo, todo vai estar xirando en base a isto. E por outro, unha precarización tamén afectiva, no sentido de que gustaríamos quizás explicarlo máis gráficamente, aludindo, por exemplo, aos protagonistas das novelas de Kafka. Por exemplo, en El Proceso, o protagonista, que é un banqueiro, adícase a todo as horas do seu día a traballar, e no momento en que se lle plantexa un proceso que non sabe de onde ven nin por que ven, unha persoa que se vai da cama ao traballo, do traballo á cama, non sabe en que fallou. Entón, é máis ou menos a eso que nos queremos referir con a precarización tamén afectiva. Por outra parte, a LOU falaba de mercantilización. Esta mercantilización tradúcese na realidade nunha privatización, non só porque se permite a intromisión das empresas privadas dentro da universidade pública, senón que tamén os estudantes van a asumir os custes, ou a grande parte dos custes, da súa educación. Este sistema basease ou ten agora mesmo sostenibilidade por un novo paradigma, non? Que entendemos que ven coa mercantilización do saber, con aquilo que dice Sigmund Bauman, como a persoa como promotor do produto, o produto promovido a vez. É dicir, eu estudo porque quero ter un bo currículum para despois poderme vender ben, para despois poder ter un emprego ben, ou un bo emprego, ou eso é o que penso eu. Entón, achámonos que temos dúas posturas enfrontadas. Unha que entende o saber, que inclúese a educación e a cultura como obxecto de consumo, ou outra postura que concibe o saber como unha necesidade básica humana, unha necesidade humana básica allea a comercialización.
a primeira postura entende primeiro que non todos os saberes valen o mesmo. Aquí, por exemplo, é moi gráfico a declaración do ministro de Educación, Bert, cando dicía que as asignaturas que non teñan unha tasa X de matriculados ou que non precise, ou que non teñan unha boa empregabilidade van ser eliminadas do currículum universitario, o sea, perdón, da oferta universitaria. E, bueno, para rematar, entendemos que perante o neoliberalismo podense adoptar dúas posturas antagónicas. Dunha parte, unha que foi a que se reflicte na LOU, pero que tamén se reflicte no proceso de Bolonia, toda a legislación de aí dous meses para aquí, e outra que propugna unha universidade pública, entendendo o público como accesible a todos, pero tamén ao servizo de todas. Unha universidade de calidade, é dicir, a educación non debería ser un trámite de selección, de domesticación e de docilidade de quen se educa. Non debería ser unha fábrica de individuos acríticos, domesticados e dóciles, preparados para a producción capitalista. O saber debería servir para cuestionarse as relacións de poder, para desenvolver as capacidades cognitivas e para contribuir a unha sociedade máis xusta, non para facer dele un obxecto de consumo. Bueno, teña pensado tamén falar un pouco da experiencia da Asamblea, pero creo que o deixamos para outro momento. Bueno, pois, a finais do ano pasado, un grupo de compas, de estudantes, decidimos que había que intentar traspasar a loita estudantil típica a través dos sindicatos e todo isto que é necesaria, está moi ben, pero entendemos tamén a política estudantil que se debe abordar tamén desde outros eidos, desde outra perspectiva, sobre todo. Entón, creamos a Asamblea de Estudantes da UDC e, bueno, tivemos unhas pequenas accións bastante marxinais ao principio, como retirar a publicidade de pubs e discotecas e bancos e revistas machistas e patriarcales que había por toda a universidade, darlle a volta e escribir un mensaxe bastante crudo. E logo aquí fomos ampliando o círculo un pouco e logo ocupamos unha facultade por unha noite. E, bueno, agora, de cara a este ano, imos tamén seguir ali a ver que se pode facer. De momento, temos unha asamblea aberta para o día 9, me parece. Xa te usaré a ti para que colles polvo por aquí. E, bueno, nada máis.